Damos paso agora a Xosé Iglesias Lamela coa súa charla A morte das Noctilucas. Xosé Mariñeiro, capitán de pesca e poeta. Xosé, vete para cá, por favor. É gañador do premio Victoriano Taibo de Poesía e finalista na Gala dos Libros Galegos co álbum ilustrado Nación Mar. Pero que Xosé, ademais, é un artista, en concreto, escultor de baleas. Veña, cando queiras. Bueno, moitas grazas por convidarme a este acto. Bueno, eu son dunha xeración de mariñeiros da Costa da Morte que ahora mismo está xa en peligro de extinción. Creo que unha vez que morra a miña xeración, teño 48 anos, apenas vai quedar representación galega de mariñeiros, pero deses mariñeiros que creceron a base de romper remos, como rompín eu no barco de meu tío, construído en Cee por aquel carpinteiro de Ribeira, Pedro de Montañesa. E que aquel bote onde eu traballei tanto traballo en Valo, construído na mesma desembocadura do río Ézaro polo carpinteiro Tuiño. Falo-vos de un neno que vivía ao lado de unha casa dun mariñeiro que no seu barco apenas tiña aparato ningún, máis que os seus 5 sentidos desarrollados a máxima expresión, porque en aquel barco, en aquel racú de 7,5 metros non había absolutamente nada. Agás un allón é un motor construído en Noia, por eso a palabra allón, Noia ao revés, de 24 cabalos que pesaba 1000 kilos, que había que encender con unhas mechas, un proceso de casi 5 minutos. Non tiña sonda, non tiña VHF, pero aquel home viña cargado de peixe pa terra. Incluso salía ao mar con néboa, incluso con néboa pescaba e non podía ver esas referencias visuais. Eu daquela estudiaba, pero daquela o mar se andaba de outra maneira. Se podía ir ao mar, como ben sabe Primitivo, o fin de semana, que el non sei se foi algunha vez ao mar o fin de semana, porque se podía traballar o sábado e domingo, e a súa muller vendía peixe na plaza de Cee, entón o sábado era o día que máis había que traballar. E non solamente andaba un oficio, ahora os mariñeiros actuais solamente podemos andar un oficio, antes andaba a varios oficios, e andaba, pois, por exemplo, salía ao mar ás 2 da mañán e largaba primeiro as vetas, o día anterior largara os tramallos e largaba tamén esa arte ancestral galega que é o arte do xeito, o arte da ardora, que por iso vos vamos falar agora deste arte, e o que vivín eu e o que vivo agora mismo. Un neno que pasaba o fin de semana machacando as puntas galvanizadas daquelas nasas de madeira que se facían na casa, e que iba ao mar todo brán, e que viu cousas extraordinarias. De repente eu en un barquiño no que me daba moito medo ir ao mar por eses golpes de mar bravos da Costa da Morte, pero ao final chegaba a casa e dicía, teño que voltar. E cal é a miña sorpresa? Vos estou falando de ir ao mar desde moi pequeno, xa, de ir ao mar igual desde os 9 anos, ir os fins de semana, ir todo o Nadal, todo o verán, e atoparme con unha cousa increíble xa no Peirao de Cee e de Corcobión, que son estes seres maravillosos, as noctilucas escintiladas, que hasta teñen un nome poético. E lembro a miña primeira vez que metín a man na auga, a miña man era de color fluorescente. E non vos digo nada, cando o barco os comenzou a navegar, en aquel barco con aquel motor non había nin alternador, tiña unha dinamo, as luces que había a bordo eran moi sinxelas, apenas alumeaban casi nada, e víase pola popa un ronsel, non vos digo nada, pero polo menos 100 metros de agua fluorescente. Me acordo que íamos largar, era un barquiño pequeno, nos separábamos moito da costa, pero que íamos largar por ali, saíamos do Cee, íbamos a Sardiñeiro, todo por aí, a largar as vetas, e cando víamos de volta, nos atopábamos na noite, toda esa proa era un continuo romper o mar sobre un mar de ardora increíble. Unha vez, me acordo, claro, porque para min todo isto era unha cousa distinta. Eu estaba en terra, meu pai era labrego, tamén iba moito a fistar a Duio, ali a casa do meu pai, misturaba as vacas con mar, e claro, de repente te topas con estas cousas. Me acordo unha vez que eu acabáramos de largar todo o aparello,
estaba o mar como un plato, o ceo completamente despexado, estábamos mirando o ceo, eu de repente vin como uns torpedos se acercaban, pero vinos, non sei, a uns 60 metros, se acercaban, pero con unha velocidade tremenda. Eu, se me fixo o corazón así, xa vos digo, tería 9 anos así, pero ainda sinto ahora, e que eran? Esa vertixe, eran os golfiños, non? Os golfiños que se víanse completamente a súa forma por este efecto, non? O mar da Ardora. Agora pasou o tempo, seguín estudiando, fíxenme capitán de pesca, estuve no Gran Sol, e a miña ilusión era comprar un barquiño, e desde fai 20 anos, ni máis ni menos, teño o meu barco de pesca. Non traballo na Costa da Morte, que é a miña terra, e si traballo na Coruña, porque andaba o Gran Sol ali, comprei o piso ali, e, bueno, pois me quedei a traballar ali, non? Entonces, aí atrás me chamaron para escribir un texto en Nós Diario, e non se me ocorreu outra cosa que escribir un texto que se titula A morte das noctilucas. E eu, sempre que me preguntan sobre mar, non quero ser pesimista de todo. Hai un patrón en Sardiñeiro que se chama Pepe de Olegario, que tiña un barco, o Jordi, que foi o barco que máis meros pescou prácticamente de toda a Costa da Morte e de toda Galiza, porque ten collido hasta 3.000 kilos diarios. Tiña un barco cunha lista de espera. Ora xa leva, non sei, uns 25 ou 30 anos jubilado. Esa daquela lle dicían, non compres barco que o mar está esquilmado. Entón, eu agora, ao meu fillo, que afortunadamente non lle gusta o mar, e digo afortunadamente porque estamos tanto en tensión, e vivimos tanto en tensión, e nos apretan tanto as torcas que é prácticamente imposible, non? Xa o tema do gasoil, isto xa é o último disparate, non? Entón, o mar que vivo agora actualmente é un mar completamente distinto. Está cambiando, pero moito. Eu, aparte, cando salgo ao mar, eu ando ahora mismo as vetas, ando tamén as nasas do polvo, ando ben a Centolo a 5 meses, pero ahora ando as vetas. As vetas son un aparello co que pesco salmonetes, co que pesco pescadas, xardas, xurelos, unhas 12 especies de peixes distintos. Teño que salir moi temprano, teño que largar o aparello antes das 6 da mañán. Ahora mismo a 6 da mañán prácticamente día. E depende de onde vaya a largar. Hai veces que vou largar a Prior, e Prior xa me leva casi 1 hora e 45 minutos chegar desde Portodoce da Coruña. Entón, me teño que levantar realmente moi temprano. Entón, eu pola noite, gústame buscar esa ardora. E atopeina no mar da Coruña, pero atopeina fai moitos anos, moitos anos. E eu agora é que non son capaz de ver o mar da Ardora por ningún sitio. E falo con outros patróns, con amigos meus, de barcos do cerco, non solamente da zona da Coruña, sino de outros sitios, e non a ven. Entón, escribín este texto e o chamei A morte das noctilucas, porque eu vexo que o mar está mudando. Por exemplo, eu andando as vetas, cando comprei o barco, resulta que a xarda agora vale a casi 3 euros o kilo, vai carísima, porque é moi pouca. E que a xarda mudou os seus desplazamentos. Claro, hai moi pouca, igual, se os inspectores de pesca ou a Xunta lle preguntan aos científicos, ou nós lle dicimos que é moi pouco, os científicos dirán, pois, entonces, tendes que disminuir a cuota, menos cuota, porque está en peligro de extinción. Non é que este en peligro de extinción, é que está mudando. Están mudando os hábitos. Antes a xarda chegaba ao Cantábrico, estaba en Galiza prácticamente todo o verán, e nos collíamos xarda a mazo, pero vos estou dicindo de cantidades tremendas. Eu teño collido no meu barquiño que mide 9 metros hasta 2.000 kilos diarios, unha animalada de estar todo o día devagando xardas, e agora non coller nada. Eu creo que o venres, cando fui ao mar, cantas collín? Collín 3, unha cousa irrisoria, non? Sin embargo, vemos como países moito norte, como por exemplo Noruega ou as Illas Feroe, están cargando dese peixe. Estamos falando mesmo que as luras. O polvo parece que ser que tamén está mudando cara ao norte, non? Entón, escutas falar aos científicos sobre o que está pasando no mar, que é esa acidificación dos océanos, ese océano que está consumindo todo ese
ese CO2 e que o está devorando. E eu penso para min que todos estes cambios que está padecendo o mar, que son realmente este cambio climático que está nas portas do noso mar, non? E que non o vemos, non é visible, pero aí. É unha das cousas que lle afecta moitísimo para min é as Notelucas, porque xa vos digo, de ese mar donde eu empecé a traballar de pequeno, donde todo verán, todos os veráns, e prácticamente día sí, día non, se vían estes seres minúsculos, agora se poden ver en determinadas ocasións. E cal foi a miña sorpresa mayúscula de ver nas redes sociais que todo o mundo vía as Notilucas menos os mariñeiros. Bueno, entonces eu é que me pongo a volver tolo, porque todo o mundo ve as Notilucas menos os propios mariñeiros. Claro, me atopei co artículo de Francisco Rodríguez, dese gran biólogo, donde di que o que se está vendo é outro tipo de notiluca que non era que víamos nós, porque é unha notiluca que se dá en determinadas zonas donde, claro, nas desembocaduras dos ríos, o que pasou nos riallóns, pero esa ardora que se debía de ver no meu Ronsel pola popa cando iba navegando, xa non se ve, non? Entón, non quero dicir con isto que o mar se acabe. O ano pasado tuve unha campaña de centola criminal, pero si vemos que o cambio climático e todas estas cousas que están afectando, por exemplo, os bivalvos nas rías. Cando eu comprei o barco fai 20 anos, os que andaban as vetas, os veteiros de toda a vida, escapaban das beiras. As beiras no mar hai montañas submarinas, e hai playas. Eu sempre largo nas beiras. A unión desas playas con esas montañas submarinas é onde entra ese alopeixe, o meu peixe de pesca favorito é o salmonete. Escapaban das beiras porque collían moito xurelo, collían moita boga, collían moito peixe que non valía. Eu vos digo a verdade, desde fai 5 anos para aquí, sigo traballando nas beiras o salmonete, o ano pasado defendí moi ben o barco, porque afortunadamente o salmonete o están collendo, non moito, pero están collendo, leva moi bo prezo, pero eses outros peixes acompañantes, como por exemplo as bogas, como por exemplo o xurelo, que non collo absolutamente ningún. E desde fai 4 anos para aquí, a pescadilla, a pescada, un peixe que cando comprei o meu barco, é que teño collido hasta 800 kilos diarios, unha animalada, sobre todo en esta época, en primavera, en toda a costa, falando con compañeros meus de Fisterra, de Noia, de todos os sitios, no verán é que non entra ningún. Empeza a entrar agora, eu varei o barco fai unha semana, todo o mes de xuño non collín absolutamente ningún. Esta semana xa empezou a aparecer algunha, se tuven algún día de 30 kilos. Algo completamente inusual, non? Entonces, o cambio climático está aquí, e afectalle o peixe, e como non, para min, que lle ten que afectar a estes seres. Por eso os mariñeiros, moitos dos mariñeiros non vemos as notilucas que víamos desde pequenos. Gustaríame falar dese intre no que eu iba nese barco con meu tío, en ese barco, en ese racú construído en C, con ese motorallón, unha palabra completamente poética e maravillosa. E son momentos que vivín que eu daquela que decía que dura é a miña vida, con 12 anos, indo ao mar, levantándome con ela ás 2 da mañán, non podendo ir a playas con meus amigos, pero eu agora me poño a pensar e digo, o que vivín con este home é o que vivín esa Galiza mariñeira ancestral. Sin máis, o ano pasado fui a Camelle, a unha mostra que fan ali sobre un naufragio, e había unha rede ali, e eu cando vin, abrín os ollos así, estaba o patrón maior, e lle dixen, hostia, cantos anos sin ver unha pionera, e me di el, Xosé, eres a segunda persona de toda a xente que recoñeciu este aparello. Claro, porque eu traballei con estas pioneras, que son un aparello parecido ao xeito, con unha malla ainda máis pequena, nas comboas, que son as desembocaduras, son sitios onde vai a desovar o peixe, non? Entón, vivín unhas cousas, pero ese home, me acordo eu, que acabamos de largar as vetas, e se poñía a buscar a sardiña para largar esas 4 pezas do xeito. O xeito é o arte máis ancestral prácticamente de toda Galicia. Na Costa da Morte estaban as lanchas xeiteiras, traballaban o xeito, viñan os galeóns a pola sardiña. O xeito é un arte que vai a deriva, mide uns 25 metros de alto, ten unha malla, non vos podo dicir agora, pero igual de entre 1,5 centímetro así, para que non cole a sardiña. E para que non vaya para o fondo, leva unhas boias que se chaman boureis. Entonces,
unhas boias grandes. Entonces os barcos que largan o xeito vense ben porque pola popa teñen así boias, non? E levan o aparello sempre amarrado pola popa, non? Un minuto, vale. Bueno, pois este home, así, dirixíndome, buscando ese movimento fugaz das sardiñas, porque non quería sardas, as sardas traballan de outra maneira, tiña un nome moi especial, era un tailleiro, homes. Eu subín fai poucos anos que a palabra exacta era esa, non? Pero eu anduve en o mar, que ainda vi, ten casi 90 anos, esta aí era un tailleiro. E, bueno, para rematar, vamos ler un poema de un libro meu que precisamente se titula O xeito, onde falo deses boureis que quedan aí, e do pateso. Pois resulta que as sardiñas que collía este barco dos hermanas valían máis que o que collían os barcos do cerco, porque eran mordidas polo pateso. Eran sardiñas desangradas, que ainda que viñan moitas veces mutiladas, sabían muitísimo mellor. Estaban ali as clientes de C esperando pola miña tía para comprar esas sardiñas, sería así. Descifrar o código de ardora, o espiral de ADN dos vagalumes, a física do movimento fugaz. Na bodega os boureis, a roupa de alba, as escamas cubrindo os embornais, tras as amuras, o instinto, o sonar prestado dos arroaces, a banda sonora da noite nos espiráculos, o fundimento do pano, a pedreira, a vía láctea no ronsel, as sardiñas mutiladas polo pateso, mans que apreixan o algodón, na deriva da corrente, un chicote amarra ao aparello a forza dos cardumes. 1 millón de notilucas alumean a noite. Moitas grazas.